Imos continuar. Se vos parece, sentamos e imos continuar para cumprir horario. Pois se algunhas das persoas que estades aquí vos tedes que desprazar. Entón, vouvos presentar esta mesa de que os ponentes deron en chamar de poéticas e outras belas artes, interacción, biblioteca escolar, museos. E imos explicar tamén un poquinho a razón pola que pusemos a dialogar a unha persoa que ven do Museo de Belas Artes da Coruña e a unha profesora, neste momento asesora de bibliotecas escolares, pero profesora de educación infantil. Entón, un pouco, a idea que nos movía era como os museos están cambiando. A idea que tiñamos de museo xa non é moi difícil que exista hoxe en día, como os museos son contedores culturais, donde non só hai obras de arte, sino que tamén hai espazos para as familias, espacios para o encontro comunitario, espazos para actividades culturais e outro tipo de actividades formativas. Creo que iso non dista moito do que nós pensamos que é unha biblioteca escolar. Por tanto, biblioteca escolar e museo teñen moitísimas cousas en común. E, por outro lado, tamén nos plantexábamos que podía aportar o museo ou a visita ao museo ou as actividades que desenvolven un museo entre o noso alumnado, o que pode aportar as bibliotecas escolares. Entón, pensamos que temos que educar a mirada, que temos que mostrar a emoción da forma que acaba de facer agora Suso Mariño, creo que a todos nos emocionou. E tamén temos que formar usuarios de museos, usuarios e usuarias de museos. Por tanto, dese traballo conxunto que xa leva facendo María dende a Escola de Educación Infantil Barrio Novo, Manuel dende o Museo de Belas Artes, témolos aquí e eles van dialogar sobre iso. Un poquinho, para falar un poquinho deles, tedes aí xa no dossier, por iso non me vou estender moito, que Manuel é licenciado en Xeografía e Historia na especialidade de Historia da Arte Moderna e Contemporánea, niso coincide con María, e ten un certificado de estudos avanzados na Facultade de Xeografía e Historia da UNED, co traballo de Arquitectura e Museos. Neste momento, hai xa anos, é funcionario da Xunta na especialidade de museos e o director de Departamento de Difusión do Museo de Belas Artes da Coruña, e tamén ten comisariado algunhas exposicións dirixidas a todo o público e tamén a alumnado da ESO. E María Pousa, é profesora diplomada en Magisterio, tamén licenciada en Historia da Arte, e, hasta o ano pasado é mestra de Educación Infantil e hasta o ano pasado traballaba na Escola de Educación Infantil Barrio Novo de Arteixo, que moitísimos de vos coñecedes porque é un exemplo excepcional de desenvolvemento dunha escola e dunha biblioteca escolar activa. E, na actualidade, temos a grande sorte, creo eu, de que forme parte do equipo de asesoría de bibliotecas escolares. Pois, cando que irades? Empezou. Boas tardes. En primeiro lugar, gracias polo convite e poder falar en un foro con tanta xente. A idea é falar un pouco da experiencia que tivemos durante xa bastantes anos de aprendizaxe conxunto, porque o Museo de Belas Artes, non vexo aquí, sí, vale. O Museo de Belas Artes, leva 20 anos na nova sede, está, no centro da Coruña, é un museo que ten esa carga histórica, porque é unha colección que parte do século XVI hasta a primeira mitade do século XX,
Un pouco en relación ao que falaba antes Xurxo Mariño, nós tivemos que facer tamén que a xente conseguise ver o museo e o programa educativo do museo e os recursos do museo dunha maneira bastante diferente, non? En primeiro, os traballadores do museo, porque, bueno, somos de Xeografía e Historia da Arte, a maioría de nós, e ao principio temos na cabeza ese concepto dos estilos da arte, Renacimento, Barroco, toda esa estrutura, e a colección do museo está prácticamente colocada cronolóxicamente e ten unha distribución, en certa maneira, así clásica, non? E nós o que queríamos facer era rachar con toda esa concepción e empezar a traballar dunha maneira distinta a aproximación ás obras de arte, non? Unos dos primeiros proxectos que fixemos hai anos con María foi con... Bueno, hai uns cantos anos. Foi con unha exposición de Altamira, de pintura Altamira, e os obradoiros que fixemos a través daquela exposición. Pero, bueno, para ver un pouco así máis o edificio, bueno, aparte do edificio ten unha arquitectura moi moderna, pero é un edificio moi pechado en sí mesmo. Os que son de Coruña saben que é un edificio que non está aberto á cidade. É unha concepción arquitectónica que perxudicou en algo esa relación do museo coa cidade. E, bueno, vamos ás salas, se poden ver que son as salas moi canónicas dentro do que é a historia da arte, non? Pintura religiosa do século XVII, pintura mitolóxica, por escolas, por autores, e o peso da historia da arte na presentación da colección, non? Nós o que queríamos era rachar totalmente con esta maneira de ver a colección. Bueno, aquí tamén se ven distintas salas, Sotomayor, Sorolla, é todo moi canónico e todo ben colocado así dunha estrutura un pouco ríxida, non? E despois a sala do século XX. O noso século XX é un século XX moi moderado, as vanguardas históricas e a primeira abstracción. Con todo isto, queríamos facer unha oferta didáctica distinta, non? O que máis nos importaba era, un pouco que decía ao principio na presentación, era traballar todo o tema das emocións, empezar a acercarse ás obras de arte con unha visión totalmente distinta, donde todo o peso da historia de arte desaparecera e non estivera presente, e para iso empezamos a facer unha serie de percorridos a través da natureza, a través das emocións, da música, e introducindo unhas dinámicas na visitas distintas á habitual, que era explicar quen era o autor do cadro. Traballamos bastante tamén todo o tema dos obxetos que hai nos cadros, os personaxes dos cadros, e a idea era valorar o patrimonio e, sobre todo, que nos grupos de primaria, que hoxe son casi o grupo mayoritario no museo, aínda que estamos recuperando a ESO, despois duns anos que a ESO prácticamente desapareceu das visitas, e tamén a importancia de infantil. E infantil é unha parte importante dos usuarios do museo e dos que veñen. A parte desa introducción no espacio do museo, nun espacio público, esa valoración. En relación ao que trata as xornadas, en moitos destes percorridos o que tratamos é moito a narración oral. É o conto basado nas obras do museo. É un elemento que se repite en distintos percorridos nos que está estruturado as dinámicas do museo. De feito, se vai a colgar na web todos os PDFs con todas as propostas que temos este ano. Tratamos moito o tema da poesía, introducimos moitas veces a poesía tamén en moitos elementos das visitas. E, por exemplo, este cadro, que é un cadro do século XIX, unha mariña de Moreda e Galicia, un pintor, que empezou a pintar no exterior, que ten todo ese gusto por lo pictórico, se utiliza moito como recurso para contar este conto de la ola, non? No mismo espacio onde está o cadro, abaixo está este conto, que é ilustrado, non hai?
e a través da narración se vai contando unha historia en base al conto da ola, non? Un cadro que traballamos moito neste momento, o Ícaro, a caída de Ícaro, é un cadro do século XVII, dun seguidor de Rubens, é un cadro que se fixo para un gabinete privado que tiña Felipe IV en Madrid con todo temas mitolóxicos, pero este cadro nos utilizamos moito para a narración de Ícaro e a narración da mitoloxía. E cos cadros que temos de mitoloxía utilizamos moito a narración. En unha proposta que vamos a ver despois este ano, pois vamos a traballar coas fuentes, coas metamorfosis do vídeo, e empezar a traballar para eso, non? Todo o que son as fontes literarias, non? Bueno, aquí outro día unha visita con uns rapaces de segundo de primaria, contando toda a historia de Ícaro, todo o laberinto de Creta e toda esa narración, non? É un cadro que temos tamén sobre Hércules e o descubrimento da púrpura, que tamén traballamos todo o que é o mito de Hércules, que, na Coruña ten toda esa visión mítica da cidade, da fundación da cidade, e se traballa con todo ese elemento da figura de Hércules, non? E todo o tema da narración oral. Eu vou interrumpir aquí a Manuel un momento, porque eu creo que o que nos está contando agora, o que tamén teña unha parte moi importante, porque o tema mitolóxico é algo que aos nenos e ás nenas lles fascina e que con esa perda das humanidades que temos na sociedade na que vivimos, realmente son temas que se están deixando. Comentaba Manuela Mena, que é conservadora do Museo do Prado, que decía que a ela lle daba unha tristeza enorme cando pasaba polas salas dos cadros mitolóxicos ver que a xente non se enteraba absolutamente de nada do que ali estaba representado. E realmente cando sentas aos pequenos, e Manolo sabe, diante destas obras, e lles contas as historias, que é como el culebrón de las 4 da tarde, pois claro, é que salen fascinados. Entón, eu creo que esos cadros que igual a priori nun museo canónico, como decía Manuel, podemos rechazar para os nosos nenos, o contrario, son éxito de ventas seguro. A parte, nós cando facemos as visitas, o que sempre queremos é que vexan nos percorridos unha obra do século XVII, outra do século XIX e outra do XX, para ver ese contraste que hai na colección, que aparte, a ventaxa que ten un museo medio, que en 3 andares pasas do século XVII a unha obra de Soane. Ese contraste tamén plástico que hai entre a obra de Soane e a obra de un pintor do século XVII tamén nos parece interesante, non? En relación a eso de pérdida, o Ícaro prácticamente é un descoñecido. Sempre hai algún rapaz, que antes Xosé Mariño decía friki de estar vendo aí no ordenador, pois hai rapaces frikis que lle gusta a mitoloxía, por algo da familia, porque traballan na aula, pero en xeral nada. Hércules sí que en Coruña non temos ningún problema, porque a torre, eso é... Pero en principio, aquí hai un cadro pequeno que é de Ulises, tamén se utiliza moito, porque aparte está vestido de muller, non vamos a entrar ahora na historia, pero é un cadro que se utilizou moitísimo por ese elemento narrativo, e aparte son cadros que moitas veces aproveitamos, se hai unha película de Disney, hai unha serie de televisión, hai algo, pois esos cadros entran enseguida nos percorridos, non? Hubo unos anos aí atrás que estaba moi de moda unha película de Hércules, de Disney, pero claro, a Hércules lo fixeron un efebo del, non? Quitaronlle a barba, xa non tiñan esa visión do Hércules tradicional, forte, barbudo, e, perxudicou un pouco porque non relacionaban os dos Hércules, non? En moitos dos cadros que temos moitos cadros do século XIX do contexto do regionalismo, non? Este Farruco de Montrobe, aparte coñecemos toda a historia deste gaiteiro, foi un dos gaiteiros máis importantes das mariñas a finais, no século XIX, e aparte foi unha imaxe icónica do gaiteiro porque deste cadro se fixou unha ilustración. Esa ilustración se publicou cando se quería falar dun gaiteiro no século XIX, se poñía esta imaxe, non?
Pero, bueno, é o tema do baile, da poesía, a través de poesías de Curros e de Rosalía de Castro sobre gaiteiros, sobre todo o que é o mundo tradicional, pois se introduce na visita, non? Que aparte se apoia nunha serie de esculturas que hai de Brocos, tamén con temas populares, e a introducción da literatura. Imagino que despois falarás dun proxecto de literatura que fixeron. O tema de Ensoane con as mariscadoras, bueno, isto é o cadro, o top 10 do museo, non? Funciona que é unha maravilla por moitos recursos. Nós tamén, como somos historiadores da arte, cando falamos destos cadros, falamos de cubismo para primaria, falamos de moitos elementos, moitas veces, sin que sepan que estamos falando de cubismo, non? Pero cando Ensoane representa a cara por unha parte de perfil, outra de frente, bueno, todo o xogo que fai basado no cubismo, eso se traballa na sala, se traballa no percorrido, sin falar de cubismo, sin falar de nada. E con Ensoane tamén se utiliza, e se vai a utilizar, sobre todo para ESO e bachillerato, toda a súa faceta literaria, porque Ensoane é moito máis que pintor, bueno, é un creador, é un diseñador, ten a mala sorte últimamente de que se fala sempre de pintura, pero é moito máis e se vai a meter a literatura. E aparte, xunto con ele está Cebreiro, Álvaro Cebreiro, que temos unha serie de caricaturas, de dibuxos de ilustración, tamén se vai a meter todo o tema do Manifesto máis alá, a relación de Ensoane con Dieste, todo ese mundo, está en esos percorridos da ESO, non? E non olvidar, perdona Manuel, no. que este ano o Día das Artes Galegas, sí, para o ano que ven. O ano que ven, claro, bueno, este ano me refiro ao curso. Ao curso, sí. Escolar. Está dedicado a Luis Seoane. A Luis Seoane. Despois, bueno, un pintor do que temos, bueno, vamos a ver tres obras pequenas, que é Lugrís, Urbano Lugrís. Este sí que tratamos, e se traballa bastante, con esas tres obras que temos, se fai un xogo que é narrar un conto, non? Entón se conta un conto de Lugrís, que vai a unha comida, despois da comida dá un paseo polo bosque, despois chega a unha praia con unha hamaca, aí durme unha sesta, e ten un sono e aparece unha xirea, e aparece todo o Palacio de Cristal das xireas, caracolas, bueno, toda esa vocación que ten a obra de Lugrís. E ao final, Lugrís en realidad estaba dormindo, e todo ese sono que ten vai rápido e pinta estas tres tablas, non? Estos tres cadros. Ao final estamos falando de surrealismo, do mundo dos sonos, e depende do nivel, pois xa se fala de surrealismo ou non. Pero o que sí intentamos é que cando pensamos estas actividades, a base conceptual do pintor, que era o mundo da vocación dos sonos, como tiña moitas veces Lugrís, a parte da faceta literaria que tamén tiña Lugrís, pois que este presente nesa dinámica, non? E moitas veces, sin falar absolutamente nada de surrealismo, ni de nada, nos cursos maiores, pois sí que se empezan a introducir estes conceptos da arte, teñen referencias a Dalí, a unha serie de pintores, non? Este ano vamos para ESO e bachillerato, tiñamos unha visita que era Artes e Letras, pero este ano vamos a falar e propoñemos para os que pidan esta visita este percorrido de arte e texto, non? Está basado todo o percorrido na relación entre as artes plásticas e a literatura. Estamos traballando en el porque aínda, bueno, é un percorrido que se vai a facer a partir do vindeiro ano, pero, bueno, se quere traballar todo o que falábamos agora, as tradicións orais, as lendas, os temas da mitoloxía, coas series que temos de Goya, todo o que é o mundo dos refráns, das cantigas, dos conceptos populares que están nos caprichos de Goya, toda a relación de Rosalía, Curros e todo o resurdimento, e todo o tema da vanguardia con Luis Seoane, Cebreiro e Granel, que tamén temos un cadro de Granel que está bastante ben e se traballa con el, e tamén a faceta de Granel surrealista. E, sobre todo, a gran figura que ten o museo, que é Emilia Pardo Bazán. Aínda que en Coruña hai a Casa Museo, que tamén fai pero nos a Emilia Pardo Bazán, que temos un par de cadros delas, e algún obxeto como unha escribanía de Emilia Pardo Bazán, pois sempre a metemos en moitos percorridos.
Hai un que é sobre a muller no museo, que se fala da imaxe da muller, de moitos aspectos da muller, das mulleres pintoras, que hai poucas, agora ganamos 2 máis na nova remodelación que temos, pero, bueno, explicamos por que hai tan poucas mulleres pintoras, que tipos de temas tratan, e despois Emilia Pardo Bazán como a reivindicación da muller, do feminismo, e de toda a reivindicación que hai a súa literatura. A parte, temos varios cadros no museo que están relacionados con novelas de Emilia Pardo Bazán. Temos unhas vistas de Coruña da época que Emilia Pardo Bazán escribe la Tribuna. Falamos da recreación de Marineda. Aí temos un problema ahora, porque en Coruña Marineda é un centro comercial e converteuse... Pero, bueno, vamos a empezar unha pequena loita para reivindicar que non lle quiten a Pardo Bazán pois, o concepto de Marineda, non? Tamén lle quitaron o Pazo de Meirás, pois agora tamén lle van a quitar a Marineda, non? Hai que reivindicar tanto unha cousa como outra que son esenciales de la Pardo Bazán, non? E despois hai unha serie en esa visita da muller se traballa tamén todo o mundo da muller, o traballo laboral, as cigarreiras de Coruña, e despois con todo o que temos de pintura costumista, mas a vanguardia de Maside, Colmeiro, pois a figura da muller como símbolo de Galicia, esculturas que temos da Sorei. Despois temos o cadro este que está aquí de Pérez Costale, que era un médico importante na Coruña da época, moi amigo de Emilia Pardo Bazán, en que basa la piedra angular, que é unha recreación da vida deste home, que é un home moi interesante. Tamén pasou a historia porque é o primeiro mecenas de Picasso, cando está en Coruña, pero, bueno, ten moitas máis facetas. E despois, en La Quimera, recrea a vida de Joaquín Bamonde, que tanto o retrato de Emilia Pardo Bazán como o retrato de Pérez Costales é dese pintor. Entón, bueno, todo ese elemento literario que ten de entresacar textos que dan moito a visión que tiña Emilia Pardo Bazán da natureza, da arte, da sociedade da época. Bueno, estos son os que son propostas máis formais dentro dos percorridos, non? Despois está este das mulleres no museo, onde tamén se traballa bastante a literatura, pero despois estamos abertos, e deso vai a falar bastante despois María José, a proxectos, a propostas de centros e adaptar os nosos percorridos a distintos elementos. O ano pasado, unha profesora que está en Vilalba quería unha visita de cultura francesa, porque era francés e quería vir ao museo. Bueno, non é cultura francesa, en principio, bueno, despois se sacaron bastantes cousas a través de Goya, de algunos retratos de reinas que son de origen francés, as modas francesas do século XIX, e elementos tamén de como pintores franceses influen en pintores galegos e en pintores españois, non? Despois, por exemplo, tamén temos, cando aí temos un problema con arte para integración, en educación non temos nada diseñado, porque, bueno, veñen normalmente cos centros. O problema que temos é que moitas veces non nos comunican os alumnos que traen de integración. Bueno, pois non hai, estamos empezando a facer algunhas dinámicas que se podan incluir, pero, bueno, iso é algo que o centro ten que informar, senón é moi complicado. Pero ano pasado fixemos un traballo con unha alumna cega en cuarto da ESO do Instituto Rafael Dieste, que é un instituto que ten unha línea de integración, e fixo todo o recorrido, igual que os compañeiros. Era unha visita por varias salas do museo e un obradoiro de gravado. A través da ONCE tivemos unha serie de cursos de formación hai anos para enfocar as visitas para persoas con deficiencias visuais e cegas. Entón, utilizamos ese recurso. O máis sorprendente de toda a experiencia, a rapaza cega dixo unha cousa, que era a primeira vez que se sentía integrada en un museo, non? Pero todos os compañeiros, na valoración que fixeron no instituto, valoraron moito as dinámicas que temos que utilizar cando hai unha persoa cega, non?
que é describir o espacio, describir dunha maneira moi miúda todos os cadros que están vendo, e os compañeiros o que máis valoraban era todo o traballo que fixemos nós pensando na súa compañeira cega, que eles percibiron moito mellor toda a visita. Entón, iso tamén demostra que moitas veces cando se pensa na integración, estás integrando moitas máis cousas que a persoa que pensas que integras, non? Neste caso, os alumnos valoraron moito como nos describíamos os cadros. Porque, bueno, cando non hai unha persona cega, pois, moitas veces a dinámica é que vedes vos, que estades vendo. Eles xustamente aprenderon que nos fuéramos dirixindo a mirada de todo o que había. O sea, porque aí hai 4 persoas, están á dereita, están... Bueno, foi unha cousa bastante sorpresiva, non? Esa dinámica. Bueno, despois tamén temos aquí uns libros que xa fixemos hai uns anos a través da Asociación de Amigos do Museo, que, bueno, a idea era unha serie de escritoras e un escritor, basándose nun cadro do museo, fixeran un conto. E despois se ilustraba, fixo unha ilustración Covas, bueno, estaban Yolanda Castaño, Marilar Alexander, Suso de Toro e Fina Casade de Rei. Cada unha elixeu libremente o cadro que quiso, non houve ninguna condicionante por parte do museo, e sobre ese cadro fixeron unha historia, unha narración. E durante algún tempo se utilizaron estes contos nas dinámicas do museo dentro dos cadros. Bueno, aquí están os libros. E, bueno, a ver se podemos de alguna maneira conseguir que cheguen, porque, bueno, estos, a ser da asociación, estaban na venta na librería do museo, sin unha distribución. No primeiro momento tiveron moito impacto, estiveron nunha librería de Coruña á venta, e hoxe en día hai existencias. Entón, bueno, a idea é poder, todos os que se queran, bueno, xa miraremos a maneira. Algúnha biblioteca que se postule, pois se poden enviar. É unha maneira de traballar. E, bueno, así, para rematar, é un proxecto que fixemos o ano pasado, porque tamén temos a idea de traballar con proxectos. Este foi de longo recorrido, con CPI Zalaeta, que foi a memoria do barrio de Zalaeta. Temos este barrio onde está o museo, que ten este nome, que ao final é o apelido dun enxeñeiro militar, pero, bueno, tocou este nome tan fora de todo o contexto, pero moi significativo co que pasou co barrio onde está o museo, non? O barrio onde está o museo é un barrio arrasado nos anos 70, onde se rompeu toda a trama histórica da cidade, tirouse o hospital que había aí de beneficencia do século XVIII, bueno, todos os cuarteles, as fábricas. Entón fixemos con eles todo un traballo de, partindo do museo, dos restos que hai no museo do antigo convento, facer todo un percorrido de recuperar a memoria do lugar. Porque as rúas se chaman como se chaman, que había antes. Bueno, aí está a fachada do convento. Foi un proxecto longo de todos os luns, que é o día que non atendemos grupos porque o museo está pechado ao público, pero nos traballamos. Foi un traballo de cartografía, de recuperar todos os planos. Aquí están traballando nas salas, fomos nos a traballar na escola. É un proxecto que, bueno, é o que nos gustaría facer, é facer máis destos, pero ten moitas limitacións de persoal, pero, bueno, este estivo moi ben porque foi a recuperar toda a memoria histórica da cidade nun barrio arrasado, non? Traballando nas aulas, bueno, todo foi varias sesións, e unha das sesións foi un literato, que, bueno, é que ahora Xurxo Souto, me salía Mariño polo Xurxo Souto, non? Quen coñece a Xurxo Souto, ele é literatura, non? E ten toda, coñece cada palmo da cidade, cada palmo tradicional da cidade. A meirande parte destes rapaces viven en Monte Alto, o seu ecosistema é a Torre de Hércules, todo eso, e ele coñece como se chama cada penedo, cada pedra, cada coiro, todo, absolutamente todo, non? E tivemos aí unha sesión con el, e, bueno, e despois con unha señora tamén do barrio,
pero bueno, xa era outra dinámica, pero era a dinámica esa tamén da literatura, leu, fixo poesías, bueno, tocou, cantou, bueno, todo o que fai Xurxo Souto, non? Como peche final a este proxecto, e os rapaces tiñan aí preparadas todas unhas preguntas, foi un diálogo con el, pero bueno, el traballou aí desa maneira tan persoal e tan literaria. Aparte, bueno, é un admirador de Lugrís, e cando pode mete a Lugrís, mete todas as evocacións literarias de Lugrís. E despois un percorrido que fixemos por este tan maltratado barrio da Coruña, ahora moi bonito co paseo marítimo, non? Pero aí se arrasou totalmente toda a cidade, non? Bueno, Coruña é unha cidade bastante arrasada, todo o que é o tema de patrimonio e memoria. E, bueno, eu, en principio... No, estaba buscando. Ese que veo. Pero non xa en pantalla. F5, non me parece. Bueno, Que sale aquí ao lado. eu vou a dar agora a visión a completar o que nos acaba de explicar Manuel desde o traballo da biblioteca, vale? Nós temos moita sorte en Coruña, supoño que en outros sitios tamén pasará o mesmo, co Museo de Belas Artes e co Departamento de Manuel, porque, bueno, cada vez que vamos ali, eles tiemblan un poquito. A ver que nos vienen a liar estas, non? Pero despois creo que todos salimos ganando. O museo porque ganan actividades e nós porque conseguimos expandir o noso proxecto, os nosos proxectos de biblioteca, de centro, pois a donde deben estar, que son nos contedores culturales das nosas cidades. Ahora mesmo en Coruña estamos en crisis coa desaparición do Museo de Arte Contemporáneo e unha cousa foi como unha sacudida así a todo o que é o entorno cultural. Foi tal sacudida que incluso os directores dos centros públicos da cidade mandaron un escrito dicindo que eso era unha faena, por decirlo suavemente, para as programacións xerais anuais dos centros, porque é un espacio no que se desenvolvían moitísimas dinámicas. Entón, nós, o que observábamos tamén, que falábamos Paz e eu onte, preparándose un pouco isto, é que cando se leen as memorias de Plan B, de clubs de lectura, porque se leen, que lo sepáis, pois cada vez as bibliotecas xa non é que rebasen o espacio de bibliotecas se estendan ao centro, senón que se estenden a este tipo de lugares, xa os facemos nosos. Entón, nos temos moita sorte co museo, porque desde o principio, non nos dijeron que non, e cando non dis que non a primeira vez, despois xa non hai volta atrás con eso. Vale. Eu vos vou a falar un pouco de o traballo da biblioteca levado ao museo, vale? Isto, como o título era de poéticas, de poéticas foi esta actividade. Esta foi unha actividade que plantexamos para o Día da Muller. Nos, ali na Escola de Barrio Novo, o Día da Muller o celebramos cas nosas mulleres. Mamás, aboas, tías, veciñas, primas, bueno, todas as que queran vir, non? E normalmente celebramos na escola, pero hubo un curso en que decidimos, irnos todos por aí de excursión. E o levamos ao que os nenos e nenas da escola consideran a súa segunda escola, que é el Museo de las Bellas Artes. Como decía eu vou a decir así o nome e apelidos, porque, bueno, o noso Pablo Jiménez Montoya, cada vez que lle decías esta semana hai excursión a las Bellas Artes, porque para él era como ir al Marinera City, efectivamente, podríamos poñer na mesma dinámica. Entón, aí as levamos a las Bellas Artes. E fixemos un percorrido que se chamaba Poéticas no Museo. Poéticas por elas e poéticas pola actividade que desenvolvimos, que foi unha actividade preciosa, verdad? Ali, todas estas actividades que vos vou a mostrar teñen o traballo previo de nos ir ao museo, reunirnos co equipo de Manuel e entre todos artellar o que vamos a facer ese día. E, bueno, o que fixemos foi ese caderniño que vedes aí unha das nenas da escola, escolléramos cadros que falaban de mulleres, cadros do museo que falaban de mulleres, e fixemos unha pescuda de poesías escritas por mulleres que tuveron un poquinho de relación coa temática do cadro. Entón, o persoal do museo que fixo era explicarles un pouquiño do que iba o cadro e leíamos a poesía. A poesía as leímos, todos os adultos, porque os nosos nenos de infantil, algún de 5 lee, pero a maioría non.
Aí entramos todos a ler, o persoal do museo, as mamás, as aboas, as mestras, e eu creo que foi unha actividade moi enriquecedora. Como vichedes, no museo traballan moitísimo a literatura. Bueno, é un museo de belas artes, e artes tamén é a literatura, entonces aí todo se une. Tú interrómpeme, Manuel. Esta era un pouco a estructura do caderniño, vale? Iba o cadro e despois iba a poesía. Eu non vou abrir agora porque non temos tempo, pois se despois queres facer preguntas, ningún enlace, vale? Pero despois, como teredes a presentación colgada, pois podes acceder aos enlaces do blog, onde ides a ver os vídeos e todo eso. Bueno, outra das actividades que fixemos foi celebrar o Día das Bibliotecas no Museo de Belas Artes, vale? E foi con este fantástico cartel de Biblioteca Escolar Territorio das Artes, pois Territorio das Artes fomos a buscar artes ao seu territorio. E aí ustedes co cartel, ese cartel o traballamos previamente na biblioteca, para os nosos nenos e nenas, bueno, non só para os nosos, creo que para a maioría da xente, cando se fala de arte, pois arte a pintura, a escultura, pero nese cartel, como ben recordades todos, pois aparecían un sinfín de artes, vale? Nos, na biblioteca, os invitamos a que eles buscaran que artes aparecían aí. Por suposto, non, os pequenos de infantil non atoparon todas as que o cartel mostraban, pero non respetamos as que estaban, as que eles decían. Con eso, fixemos un álbum de cromos e fixemos unha actividade que o día que lles dixemos vamos a facer unha actividade en realidad aumentada, tal, e entonces aquí dixeron, Bueno, aparte, por un problema de infraestructura que temos. Claro, o problema é que no Museo de las Artes non hai wifi. Non hai wifi, contestación oficial última deste ano, porque non somos un centro educativo. Claro, entonces, claro. Así. Entonces, ahora contestamos e non contestaron, pero non nos ponen wifi porque non somos un centro educativo. Contestouse que sí que somos un centro, bueno, nas bases do Museo está a educación, unha das funcións da definición de Museo de Educación, pero seguimos sin wifi. Co cual, a wifi... Hasta que se seamos centro educativo. A wifi apón os datos das mestras conectados aos Aparte na xustificación que se mandou, se falou desta actividade para decir, quedaron así os de Antega e todo, como que... Sí, pois de infantil, contar. Bueno, o álbum é esas dúas, despois o teño aí se alguén quere ver físicamente, esas dúas páxinas que vedes arriba, vale? Era, bueno, fomos a xogar os cromos, en realidade aumentada cas obras do museo. Entonces, vedes no interior do cadro iban os fragmentos dese cartel do Territorio das Artes que eles atoparon, vale? Entón, nós o que fixemos previamente no museo foi buscar obras que pudésemos vincular as ilustracións do cartel. As obras son as que tedes á dereita de todo, as obras seleccionadas, non? E, bueno, na parte traseira, vedes que está explicado, nos cada vez que facíamos algo co programa Aurasma, en realidad aumentada, sempre poñíamos unha explicación, porque eso despois vai para casa, entón, por se os papás o querían utilizar ou querían xogar con el, pois eso. Entón, bueno, o que íbamos, vou a volver a diapositiva de antes, o que fixemos foi, se repartían os nenos en grupiños, entonces os poñían os técnicos do museo diante das obras de arte, bueno, había algunhas que eran moi fáciles, claro, eso era unha escultura, e o que está ao lado era unha fotografía, houve outras que, bueno, tuveron que pensar un poquinho máis, e entonces, unha vez que se les explicara a obra e todo eso, pois os vedes aí escaneando, e o que saltaba ao escanear, porque é un traballo que levamos previamente feito, era a imaxe que les tiñan no álbum, a imaxe do cartel. Entón, unha vez que o descubrían, que buscaban no seu álbum, pois o premio era, o vedes aí, pegar os cromos, que cuidadito, porque os que peinamos canas temos pegado moitos cromos de pequenos, pero estes pequenos non pegan cromos, porque ahora hai unhas cartas moi bonitas, pero se meten nunhos álbumes con fundas. Entón, gracias tamén, aí a colaboración do persoal do museo tamén foi importante a hora de quitar a pegatina de atrás, porque eles salían entusiasmados, porque tal cousa nunca fixeran o de pegar un cromo, foi algo tremendo. Entón, bueno, aí están pegando os seus cromos, co cual eles levaban as obras do museo, pero cando o escaneaban coa Aurasma, o que lle salía por baixo, pois era a imaxe do cartel de bibliotecas escolares, vale?
Bueno, este foi, agora vos vou a empezar a contar dos proxectos anuais que temos. Cada ano hai un proxecto que sale desde a biblioteca, que é o proxecto que se traballa no centro, e, pois, sempre que podemos, pois, queremos facer unha actividade sobre a temática do proxecto dese curso, pois, no museo. E esta, que xa ten uns aniños, pero foi unha actividade fantástica, fantástica. Era o ano que traballamos os bosques, vale? O lema do proxecto era un curso nun bosque animado e fomos a facer unha emboscada no museo. Entón, a emboscada empezou no patio do museo, porque hai árbores. O que falaba Manuel de que a arquitectura do museo tal, pero non, a mí me encanta. Xa, non, a mí tamén, pero bueno, que... Porque logo temos un patio de recreo ali diante fantástico, con uns árboles e tal. Entón, o primeiro que nos fixeron, en vez de explicarnos cadros, foi explicarnos que eran esas árbores que estaban ali afora. Despois vimos árbores, esculturas ou cadros nos que aparecían diferentes árbores, nos explicaron e todo eso, e logo había explicatío dos grabados. Non, había unha exposición temporal de un artista sirio afincado en Coruña, ali, que con Fernández Navaza fixeran un libro, bueno, que un libro... es que non está editado, el fixo grabados do tamaño que se ven aí, e despois todo eso era parte dun libro onde contaban historias de Siria, era cando empezaba o conflito sirio, aínda non estaba a guerra plenamente, é a literatura popular siria, adaptada tamén a temática de Galicia por Fernández Naval. Entón, fixeron aí unha colaboración entre o mundo sirio e tamén o mundo de Galicia, non? E el fixo unhas imaxes moi evocadoras de todo o mundo dos oasis, era moi exótico desde a nosa perspectiva. E despois o que se fixo foi a idea esa de colgar... Sí, porque había unha das lendas que non me acordo xa moito. A lenda é que ti nun lazo repos unha idea, pides un deseo, colgas Pero nunha era a partir árbore, dunha lenda dun pescador, e iso o vento move ese desexo, e ese desexo se cumple, non? Sí, cando o leva. Entón, o taller que fixemos foi comprar uns lazos e que cada neno escribira un desexo no seu lazo, non? E logo os colgamos ali da moreira do museo, que quedou precioso. E estaban duraban bastante tempo. Duraban bastante tempo, pasabas por ali, eu xa iba a propósito para ver se estaba todo. Pero o curioso desto foi que o ano seguinte, cando fomos, unha nena que tiña 3, cando se fixo esa actividade, despois 4, cando entramos, estamos fora esperando para entrar, me dixo, mira, ya non están. Esos que se nos cumplieron todos os deseos, e probablemente. E eu, ao principio, con mira, digo, de que me está falando? Non me acordaba, non? Entón, foi unha actividade, moi bonita e relacionada co proxecto ese dos bosques, vale? Despois, no proxecto en que traballamos os mares, os Surcando 7 mares, pois aí tamén argallamos unha actividade, nos chegou esta carta desde o museo, vale? Esa carta, o que describía era o cadro de Urbano Lugrís. Entón, ese foi un traballo que eu xa fixera cando traballaba en primaria, que era, sin que les visen os cadros ou as esculturas, leerlles o texto, leerlles a descripción e que les fixeran o dibuixo, a interpretación desa descripción, e despois enseñarles a imaxe, non? Bueno, esa é a interpretación que fixo Estela do cadro de Urbano Lugrís, que ten ali a serea, a caracola, como falaba da arriba, a dereita, a esquerda, tal, fixeron así moitos como unha cuadrícula, foi unha cousa moi graciosa. Despois os escaneamos e o fixeron en pequeniño, e o fixemos en pequeniño foi a etiqueta identificativa que levaron ao museo. Pero o gracioso que foi eso, que todos estaban a tutiplén de color, de cousas, aparte do que che contaba, eles puxeron a súa aportación persoal. Pois cando entraron na sala, souberon perfectamente cal era o cadro que se lles describira na carta, e foi unha emoción. Por primeira vez, entrando nesa sala, miraron para ese cadro, non miraron para os de Luis Seoane, porque cando entran ali ven aqueles colores e aquel tamaño, e se quedan apampados.
En relación a isto, nós tamén moitas veces todas as experiencias, bueno, nós tiñamos un percorrido que era a arte e a natureza, que estaban as árbores, tiñamos un recorrido sobre o mar e o museo, pero moitas veces destas experiencias, despois as pensamos e se incorporan a moitos percorridos cando ves que esos elementos funcionan, non? Por exemplo, este ano, para eso, que estamos cambiando a dinámica, unha cousa que facemos é leerlles, hai un bodegón do século XVII, antes de entrar nas salas do museo, se lee unha descripción e teñen que dibuixar, o sea, a mesma dinámica, para, outro día eran de segundo, terceiro da ESO, non recordo, foron as primeiras que fixeron ese traballo. Entón tamén a idea era de, bueno, te describen, dibuxas, tes unha sorpresa do que ti dibuxaches, tal, e sobre todo que crea unha relación moi empática cos cadros, non? E sobre todo o que rompemos tamén é a dinámica de nós sempre falando. En infantil, bueno, temos máis rodado, pero na secundaria tamén queremos empezar a cambiar porque é a maneira que participen. En ese cadro despois, bueno, entre o que eles visualizaron, aparte con todo o problema que hai en secundaria, bueno, a distinta percepción que teñen hoy día das imaxes que tiñamos nós, por todo o tema de móviles, pero, bueno, foi, a partir de aí se estableceu un diálogo que xa querían saber de que época era, que representaba, por que fixo o cadro, quen o fixo, todo, se rompe esa dinámica que sempre hai de visita guiada, non? Que é unha cousa que en primaria nos creo que non temos, en infantil, pero en secundaria tamén queremos romper, non? Que non sexamos ese discurso continuo na visita que, bueno, dá pouco de sí, non? Bueno, e despois o que fixemos tamén foi o percorrido, aí debaixo está José co libro da ola, debaixo do cadro que vos decía antes Manuel, non? E un percorrido polas esculturas e cadros do museo que falaban do mar. Isto foi cando se fixo a exposición do Picasso coruñés, que, bueno, nós estábamos a traballar a nosa parroquia, foi o proxecto de Pastoriza 101 anos, e unha das rúas da nosa parroquia se chamaba Picasso. Entón, bueno, pois aí fomos a ver a exposición, claro, nós igual que a Reina Leticia, con unha camiseta de rayas de Picasso, igual, pero a nosa feita no cole. Non hai fotos porque non puidemos sacalas. Non se podían sacar fotos. Los herederos non dejaban sacar fotos. Todas as fotos que vedes son as fotos de fora da exposición. A verdad, era unha exposición que cando falamos para montala era moi difícil, porque aparte era moi pouco accesible para os nenos, nada accesible para os nenos de infantil, pero les gusta todo tanto. O que máis les gustou foi que había un pano bordado a punto de cruz, que era de quen? De la hermana de Picasso, e es que aquello les gustou tanto. Aquello foi así. Pero sí que lles gustou moito as tabliñas, que de feito despois foi unha actividade plástica que fixemos na escola, as tabliñas que tiña pintadas ca torre, el pintaba nas tapas das caixas de puros e todo así, entón, bueno, ese tema lles gustou moito, pero... As tabliñas estaban colgadas a un 50 e algunhas delas, por exigencias dos propietarios, estaban inclinadas nunha entón eles prácticamente... Sí, pero se lo imaginaron. Era difícil. Era unha exposición difícil, pero a eles les encantou. Eu creo que xa solamente a referencia dun nome que sale moito na escola está. O que despois fixemos, porque claro, en esas visitas non había talleres, non había nada, fixemos un taller que montamos nós, que foi, bueno, recoller, porque unha das imaxes que había era a dos faunos, que lle gusta tanto, e Picasso ten un montón de grabados e de cadros de faunos, entonces fotocopiamos un montón desas e eles fixeron o seu fauno, cada un que o que vedes aí que nos puxeron. Aproveitando a visita, que esta foto que tedes á esquerda, Unai e Xurxo, que está aí no medio, nos falaron de Seoane e da Sorei, porque un vivía na rúa Luis Seoane e outro vivía na rúa Francisco a Sorei. Entón, aparte de ver a Picasso, fomos a ver esas obras que falaban tamén de artistas das nosas rúas de Pastoriza dentro do proxecto. E despois fixeron este proxecto porque viñan ao museo habitualmente.
porque nesta exposición Sí. infantil non podía ir, primeiros cursos de primaria tampouco, e toda a didáctica da exposición plantexouse simplemente para as idades que tiña Picasso cando estaba en Coruña, 12, 14 anos, non? Porque, bueno, foi unha avalancha, e sabíamos que iba a haber unha avalancha, e vos e os de Culleredo foron os únicos que tiñan un andan por aí proxecto, tamén. foron os únicos de infantil que fixeron esta exposición, non? Porque non podíamos abrir a todos os niveis, e, bueno, foi unha decisión así, pero, bueno, como decía ao principio, de tanta colaboración non se lle podía dicir que non, porque eso Bueno, este foi o proxecto do curso pasado, a Volta a Galicia en 274 días, que son os que dura o curso escolar. E bueno, o que vedes arriba é un panel que levamos, no que aparecían, nos o ano pasado para traballar Galicia, que claro, é un tema tan amplio, collimos 10 palabras clave, que son as que tedes aí, vale? Entonces, as 10 palabras claves que eran país, literatura, mitoloxía, gastronomía, todo, pois o que fixemos foi, pensamos en facer, buscar obras do museo relacionadas con obras musicais interpretadas por galegos e galegas de todos os tempos, desde música tradicional hasta punk coruñés dos anos 80, e entonces facer unha actividade, bueno, festivo musical, pictórico, escultórica, e levamos ese panel, os códigos QR daban acceso a pista de sonido co que estaban vinculadas, entonces os vedes por aí debaixo, non sei se temos por aí, sí, aquí os temos. Os íbamos poñendo, claro, había algunhas que eran moi fáciles. Por exemplo, do Farruco de Montrovi, claro, ele sabía de seguida que eso se refería a música galega, non? Pero, bueno, houve outras que non lles foron tan fáciles, como foi, por exemplo, a do Patrimonio, que era un cadro que era o da Plaza da Leña de Seijo Rubio, sí. De Seijo Rubio de Pontevedra. Entonces, aí lles costou un poquinho de traballo recoñecer o cruceiro que se refería ao patrimonio, todo eso. Entonces, en canto eles descubrían, pois o premio era escanear o código e bailar e cantar, porque no Museo de Belas Artes tamén non só nós, tamén se baila e se canta, sí. Non solamente os de infantil, sino bastante a menudo. E aí tampouco tiñamos wifi, No, seguimos sin wifi, que non somos centro educativo. Seguimos sin wifi. Bueno, estas fotos son terribles, porque as tuve que sacar dun vídeo de un montón de tempo, vale? Isto xa non é dun proxecto, sino dunha exposición que fomos a ver, a de Manuel Colmeiro. Isto é, xa de que ano foi isto? A exposición de Colmeiro. Xa, bueno, xa temos... Hai 4 ou 5 anos. Hai 4 ou 5 anos, vale? E, bueno, fomos a ver o ciclo do pan que ten Colmeiro, vimos os bodegóns, e o que fixemos foi, bueno, recrear ali cousas. Por exemplo, no retrato ese da muller co ramo de flores, pois levamos aí un atrezo, e os que quixeron, pois se disfrazaron de... Ui, 10 minutos. Se disfrazaron da señora aí e se fixeron o retrato. Na parte onde estaban os bodegóns, pois levamos froitos de temporada, porque fora na época de outono, entón tamén por grupiños, eles foron recreando así os seus bodegóns. De isto, e o ano pasado, volvimos a retomar a Colmeiro, e como estábamos traballando, pois Galicia, fixemos unha actividade que se chamaba Croma Galegos. Entón, un dos Croma Galegos foi, o título foi de Feiras e Panadeiras. E, eu creo que se debería, sí, se debería abrir aquí, permitir. Ou non. Bueno, se non o vedes despois. Bueno, os metimos dentro dos cados de Colmeiro. No, se ve ali, en aquel de ali se ve. Sí, pero es que non. sale aquí. Sale aquí, bueno, é igual, porque non hai tempo. Pero vedes perfectamente, vale? O que fixemos foi un croma, o que aparecía atrás, despois tedes o enlace para ver o vídeo completo. O que aparecía atrás eran cadros, pois eso, de panadeiras, de feirantes. Non te preocupes, non, porque non nos dá tempo, non te preocupes. E, bueno, aí os vedes, aí cada un se disfrazou do que quixo e eles formaron parte, entraron a formar parte da obra de Colmeiro. E agora non me va. E agora, es que está aquí, apagar. se abrió aquí. Que pasou? Non sei, no te. Ahora non me deja pasar la presentación. Es que se quedou aquí colgado con...
Al abrir eso quedou aí con Google e pechar aí, non? Pechamos. Y ahora ya, ¿no? Sí. No, no me va. Ahí sí. No, ya está. Bueno, y ahora se acabo un curso, nos todos os cursos íbamos a museos, si podemos, en relación co proxecto, pero hai anos, bueno, pois o ano que traballamos os Xogos Olímpicos non había tema olímpico no Museo de Belas Artes da Coruña. E outro ano da prehistoria, pois tampouco había. Entonces, diseñamos outra actividade. E un ano diseñamos esta actividade que foi Pensarte, que era un pouco relacionado co que decía Manuel antes, vale? Poñelo diante deses cadros, de cadros que nunca lles enseñamos aos nenos de infantil, e que eles contaran o que ali vían neses cadros. E despois, o que se fixo foi narrar pois, o texto mitolóxico, bueno, adaptado á súa idade, do que ali aparecía. E, bueno, isto é un pouco o resumo do que facemos. Eu creo que é unha sorte ter isto, que debemos abusar destes espazos, usar e abusar, vale? Os nenos, eu vou a decir isto que va a quedar fatal, pero me da igual. Nos cada vez que íbamos ao museo, cando había así xente jubilosa que vai a esas horas de pola mañá ao museo, sempre decían que bien se portan, que bien se portan. Non, se portan como se teñen que portar. O espacio fan deles, saben que é un espacio onde van a aprender, pero saben que é un espacio onde van a dialogar tamén. Cos obras de arte pasa como cos libros. Existen porque alguén está diante mirándose, dialogando, senón non existirían, non terían razón de ser, vale? Entonces, eso é o principal destas cousas. E, bueno, nada máis. Gracias. No, nunca. Bueno, no sé si alguien quiere preguntar algo o ya nos vamos para casa. Sí, creo que sí. Xa nos vamos para casa. Bueno, O pues, hielo. Pues Si moitas alguén quere gracias a María e a Manuel. Hai un micro, si... Sí, sí que quieren, bien. Sí. A ver, Manuel, prepárate. Bueno, me parece que no. Alguén quere facer algunha pregunta? No. Temos aínda aí 5 minutiños, ainda estamos en tempo. Pois nada, moitas gracias a Manuel e a María por mostrarnos este traballo, e a min o que me sigue sorprendendo, perdoa María, perdoa dos dous, a min o que me sigue sorprendendo é que o coñecemento non ten idade e que as persoas son seres ávidos de coñecemento, non? E dá igual que idade teña, non? E iso é o que lle digo a miña compañeira todos os días, non? É dicir, non son os pequerrichiños. No, non son pequerrichiños, son de educación infantil.